benvidos. Esta é unha iniciativa da Deputación Provincial que quere chegar ao rural o noso, o porco celta. O porco xa en sí é algo que está na vida dos galegos desde tempo inmemorial. Quen nos recorda a matanza, unha festa da familia, unha festa dos veciños, é chegar o noso ao rural. Ben, pois a Deputación quixo pôr en valor algo tan noso como é o porco celta. É unha raza que, lóxicamente, non busca rentabilidade, busca calidade. Non ten nada que ver, como decía Raquel, como criadora do porco celta, que, desde logo, noraboa, Raquel. Sei que criar o porco celta, evidentemente, dá moito traballo e pouco proveito económico, pero si dá moitísimo proxecto, moitísimo proveito de calidade e, sobre todo, de mantemento do noso. Temos que mirar por el, temos que non deixar escapar o que temos que sentirnos orgullosos de ter esta raza que está en extinción e temos que agradecer que estas iniciativas veñan aquí ao rural, que a Deputación haya feito 4 demostraciones en 4 plazas de abasto, ainda falta unha, creo que é a de Ribaxinzo. Bueno, pois a xente que ven a comprar tópase no día de hoxe con esta sorpresa que despois o cociñeiro, o chef, nos vai a presentar. Agradecemos moitísimo que haya estas iniciativas xa falando como alcaldesa do rural. Por que? Porque por en valor que temos vir ao sitio propio de presentación, que esta plaza onde se vende de todo, non? Vendese pois o que usamos cada día. É un regalo estar aquí, é un regalo probar o que logo nos van a ofrecer e, sobre todo, estamos creando e dando un exemplo de pôr en valor o cercano, o noso, que ten calidad por encima de outro valor comercial. Polo tanto, noraboa aos gandeiros, noraboa aos técnicos da Deputación que fan isto posible e xa damos o peche, quizá, o Concello do Barco como anfitrión desta iniciativa. Moitísimas gracias.